O coche eléctrico vai tomando pouco a pouco o protagonismo no Barbanza, aínda que a maior parte das ventas seguen a ser de vehículos de combustión. Hai anos que entraron ao mercado os vehículos eléctricos, co tempo están empezando a gañar protagonismo nun mercado no que os coches a motor seguen a mandar. O sector da automoción no Barbanza está a registrar no último ano un aumento da venta dos automóbiles eléctricos. Pouco a pouco a xente vai se animando máis, sobre todo a vir probalos, e a xente cando os proba o coche gusta e estánse incrementando as ventas. A pesar deste repunte, os coches de gasolina e gasoil seguen a ser os máis demandados entre os compradores, aínda que os eléctricos comezan a recortar diferencias. Ainda lle falta un pouco, pero o aforro despois está no día a día. E entonces a xente está facendo números, está vendo que hai un aforro importante e está se animando. Un dos motivos que bota atrás os moitos compradores á hora de apostar polo coche eléctrico é a falta de puntos de recarga. A nivel nacional hai máis de 40.000, pero na comarca estáse traballando para sumar máis. A demanda do vehículo eléctrico tamén está subindo, sempre son insuficientes, e hai moitos puntos de recarga instalados que aínda non funcionan. Nós aquí, por exemplo, na nosa zona temos moi poucos puntos de recarga que sexan públicos e entonces a demanda sempre vai por detrás dos puntos de recarga das ventas dos coches eléctricos. É recomendado 100% comprar un coche eléctrico. O que facemos é sempre un estudio do cliente, das necesidades do cliente, e se esas necesidades se corresponden con un vehículo eléctrico, pois evidentemente animámoslo porque a compra é increíble. Despois depende do perfil do cliente, non sempre todos os clientes necesitan un coche eléctrico. De feito non é o que máis estamos vendendo nós ahora mesmo na nosa zona. Nós ahora mesmo na nosa zona o que máis se está demandando é o vehículo seminovo, e o vehículo seminovo síguese vendendo moitísimo híbrido e gasolina. Non tanto un eléctrico en seminovo no que seguen copando mercados de combustión.